como todas as demais que teño, que temos aprobadas en asamblea a semana pasada, o que pretendemos é que os políticos nos reciban, chamar ás portas, que nos convoquen á mesa de negociación e falar do convenio que lles presentamos en xullo, que aínda non fixeron ningunha proposta en firme. O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, comprometeuse agora a mediar e intentar sentarnos a negociar o antes posible, pero nada, de momento son unha opinión, non hai feito ningún. Agardemos que nos chamen esta semana porque estas movilizacións están a traer feridos, incluso temos un bombeiro con un golpe moi, moi importante, un traumatismo na cara. Veremos, agora imos ver como está, imos cara ao hospital. O recoñecemento da fixeza e a negociación dun convenio único a nivel galego. Iso é o que queremos. A valoración do posto de bombeiro como Dios manda e a elaboración dunha RPT que o valore legalmente. Pablo,